Sí. Desde a parte de arriba hasta con eso una plazoleta. Vai ser un poquito. Vale, vale. Sentarnos en una mesa todos así. Principal de acceso que non só a través dun espazo para as persoas. É unha proposta meditada e ten un espazo desordenado con aceras estreitas. O problema máis o que a paisaxe urbana e ademais diso, o tramo que soporta o tráfico pesado hacia o porto de Menoxe, superficie de case 11.000 metros cadrados, dos cales, ademais diso, nos 3 tramos vanse renovar todas as infraestructuras viarias, o público pasa a ser en LED de alta eficiencia, con estimas. Muchas gracias. E o que estamos facendo aquí é colaborar, primeiro porque este Concello merece. Estamos no comezo da Semana Santa. Eu creo, polas perspectivas, e se aguanta o tempo, que todo indica que sí, ademais, imos ter xa o arranque dunha magnífica temporada turística, e, polo tanto, non só polos veciños que viven aquí todo o ano, sino por toda a xente, todo o mundo, coñece este Concello, é un dos referentes turísticos que hai en Galicia, pois hai que coidalo e hai que milloralo. Polo tanto, cando se fan esforzos como o que hoxe nos trae aquí, é necesario xuntar as capacidades e os recursos de todas as administracións. Aquí vanse investir máis de 2,5 millóns de euros. É un esforzo moi importante en solitario para o Concello, e, polo tanto, tanto a Diputación, e eu agradezo moitísimo ese recoñecemento ao alcalde da Diputación, que aporta unha cantidad importante, como a Xunta de Galicia, xuntámonos co Concello para facer isto realidade. Efectivamente, un exemplo de colaboración institucional, non pasa nada. Cando as cousas hai que facelas, hai que poñerse de acordo por enriba de siglas, por enriba de cálculos. Creo que nesto consiste o que nos pide a xente. Cando hai que actuar, e a principal consideración é o interese xeral que poden ter as cousas que estamos facendo. Por lo tanto, eu agradezo esta colaboración institucional. Creo que o esforzo vale a pena.